A ver, isto vai ser unha charla un pouco egoísta, pero non quero convencer a ninguén, simplemente o que buscamos é xente que sexa afín ou que poida chegar a selo, non? Que entenda como traballamos, e que poidan ser ou ben compartir viños e intercambiar experiencias ou ben ser posibles proveedores no futuro. Bueno, sobre todo o que queremos é que a mí me eviten ter que pelexarme continuamente coas asencias de que fan SEO, que fan SEM, que fan Marketing Automation e todas estas gaitas que bueno, sirven para o que sirven, non? E acabar eso coa dictadura do funil de compras que é un pesadelo. E o problema, claro, o sea, non penso que o marketing, o sea, eu creo que hai un problema que é no marketing digital, especialmente centrado no en comercio electrónico, que vai todo moi transaccional. Entón, bueno, teño esta gráfica que é dunha agencia de marketing, BBH Labs, do Reino Unido, que con unha serie de datos hai outra empresa de estudo de mercado, TGI, que teñen, bueno, para distintos países, pois fan preguntas a, non sei, pois, mellor 60.000 persoas, non? Pois de 0 a, de 1 a 5, canto de acordo estás pois con esta afirmación, non? Entón, esta empresa de marketing colleu eses datos e fixo grupos de afinidade, non? Pois vamos ver, porque eles cuestionaban o agrupamento por a xeración o de Generations Z, os millennials, non, que isto non ten ningún sentido. Eles vían, por exemplo, que a xente que usaba fío dental era máis afín entre ela que polo simple feito de nacer nos mesmos anos. Entón, bueno, poñen unha serie de casos e decidiron facer tamén este estudo de cohesión, o sea, de como se ven as cousas, a tendencia ao pensamento único. E viron que a profesión que tiña máis tendencia a ver as cousas do mesmo xeito eran os de marketing. En marketing digital, en comercio electrónico, é aínda peor, porque todo é as ferramentas que sabemos todos. E, bueno, isto é un problema. Para min, e creo que en xeral para moitas tendas online. Vale. Por qué? Bueno, claro, ti cando estás pensando en xeito transaccional, pues, o que quero, que me vexan este anuncio de aquí, o funil, o collo as cookies, despois remarketing, non sei que, e acabar comprando, escribes textos para que Google posicione a túa páxina, pero despois entra a persoa e aquilo non sirve para nada, e bueno, pues, ao final acabas matando o gusto, a intuición, a creatividade, que creo que hai que recuperala e que bueno, axuda a vender. Xa veremos, bueno, explicaremos como facemos nós. Hai un libro, a xente que veña máis de publicidade, de Paul Arden, que era o director creativo de Saatchi & Saatchi, que escribe unha serie de libriños. El dicía, bueno, que el entendía publicidade e marketing como unha combinación de magia e lógica, non? Que había, o sea, sí, que había, era unha época na que se facía, pues, había estudos de mercado, focus group, etcétera, etcétera, e despois había unha parte creativa que non podía, o sea, que non podías obviala, tiñas que tiña que haber un equilibrio. Eu creo que o que nos falta agora é, bueno, hai demasiada lógica e moi pouca máxia, hai que recuperarla, hai que darlle o seu espazo, para que sexa un equilibrio, para que as dúas traballen xuntas. Como vode? Vou rapidísimo, non? Non, ben, me quedan 30 e... Ben, bueno, o sea, o que quero contar realmente non é nada novo. Moitas, o sea, isto só hai que ver o que fan a maior parte das empresas que teñen departamento de marketing, onde a tenda online non é máis que unha canle, moitas veces ni siquiera máis importante. Non sei, porque a xente compra en Gadis e non en Mercadona, por exemplo, o sea, porque teñen unha web aí que está niquelada. Non, bueno, porque con Gadis ou identificaste cos supermercados por, bueno, por lo que fan, ou porque tomas Larsa, ou porque ves Estrella Galicia, ou porque, bueno, buscar inspiración, claro, cando decía, a típica
se me no, con marketing automation, non? Pois as personalizacións, non? Ti tes que darlle a cada un o que busca, tal, e fíxate no que fai Amazon. Claro, porque vas fixar o que fai Amazon, que ten uns recursos bestiais, non te fixas o mellor o que fai Aceites Abril, que podes estar moito máis... a execución está técnicamente moito máis sinxela e tes que pensar en como queres chegar a xente que queres que te compre. Entón, bueno, isto non é nada novo, simplemente o que quero contar é como chegamos nós a esta conclusión, que foi, bueno, pois facendo moitas probas, nós nacimos tamén con esa mentalidade de, bueno, pois hai que convertir, pero vai, vamos a eso. Víamos que había cousas que non teñan moito sentido. Ben, paso a presentar a empresa, que non a coñeza. Alguén, bueno, sabedes o que significa Panarra? Non, vale, é unha persoa que é aficionada a facer pan. Vale, pois é unha marca de produtos para panadería caseira. Tamén hai micropanaderías, panaderías artesás, pero está principalmente xente que lle gusta facer pan en casa. Vendemos produtos de marca propia, que é a maior parte da facturación, e despois tamén temos produtos de terceiros que, bueno, ben, o sea, axudan. Yo soy un panarra y no lo sabía. Non coñeces a Masadero, Tampoco conocía a Masadero. Ben, non, o sea, ao final... Non, bueno, un pouco en cifras, non? Bueno, nace no 2009 da man de Andrés Bonilla, nunha comarca agrícola de Málaga, sí, nun pobo do tamaño de Carballo, máis ou menos, bueno, teñen aí unha zona de moita froita. É importante, o sea, isto é importante que a empresa estea nunha comarca agrícola, é importante para nós. Despois temos máis de 70.000 clientes en todos estes anos, que son 1 millón de sesións no blog anuais, medio millón na tenda, un 45% dos usuarios rexeitan as cookies, Google Analytics o rexistra o sea, deixase fora un 60% da facturación. Aparte, bueno, temos unha newsletter con 30.000 suscriptores, unha taxa de apertura alrededor do 45%, vendimos 250.000 kilos de fariña o ano pasado, que isto en transporte é unha barbaridade. Temos unha taxa de conversión do 2% de ventas por sesión. Bueno, esas son as cifras máis ou menos para que vos fagades a idea de que tamaño é a empresa. Non somos 7 persoas, pequeniña, pero bueno, bueno, hai que mover material. Vale, no 2009, Andrés, o fundador, capitaliza o paro e, bueno, con isto que me di, mira, vou montar unha tenda, botasme, teño esta idea, veña, vale, un e-commerce e WordPress. WordPress, publicábamos aí o que se nos pasaba polo machín, pues unha receita, o día a día da empresa, pero bueno, era así un pouco de uso para o vento. A finais de 2009, un grupo de empresas malagueñas convoca un concurso de comercio electrónico que gaña el Amasadero. Entón, no 2010, pasamos de e-commerce a PrestaShop, que isto foi un cambio estupendo. Eu non o sabía, pero bueno, despois tamén no premio viñan campañas de AdWords, que como pagaba a empresa, que unha das empresas que organizaba o premio, pois non lle fixemos moito caso. Ese ano, ademais, empezamos a publicar receitas que nos enviaban os clientes. Pois mira, compreivos esta fariña e provei este pan. Entón, enviamos un correo, subíamos ao blog e dábamos de voz a xente. 2012. Facemos un redeseño, en principio centrado no usuario, bueno, aí pendentes das métricas. Isto, bueno, foi traballo de Marta Paz e de Arturo Cousiño, que, o sea, non sei se, ao principio había que deseñar un logo, que non había forma, porque claro, un logo para que? Para unha tenda online. De que? Que vende? Fariñas, para que? Para facer pan. Non había máis indicacións
que esas, entón, aparte, lle dixe, va, tirade para diante co deseño e logo xa vista despois. Pero ainda así, o sea, bueno, pues a dirección creativa que levaba eu, pois era que era, porque non, daquela non valoraba o deseño. O sea, sí que o valoraba, pero non entendía que, tens que ter algo máis sólido para que quede todo máis harmónico. Pero sí que facíamos... esta web está a mí encanta. De feito, cando a recuperei, dixe, isto foi unha web do 2012. Pois eso, tiñamos unha sección para aprender a facer pan, non? Pues entras aí, vías as receitas, os consellos, as recomendacións de fariñas, sempre o teléfono moi presente para que a xente chamara. Claro, se queres en Facebook, en Twitter, en contacto. Claro. E despois, isto entereime o ano pasado, cun proveedor. Me encontro aí nunha feira e lle chamaba moita atención. Estos son as categorías da web, o sea, da tenda, co desglose completo de produtos. E me decían moi interesante, porque eso aí, non, para o SEO, tal, non, isto, eu non estaba pensando no SEO, o que pasa que era unha tenda online que debía ter 75, 80, 90 produtos, e me parecía que ter un índice alfabético, ben ordenadiño, o sea, era moi cómodo para consultar. E aparte, el despois... Sí, no, despois foi, gusta a mi idea, vou a aplicar outros clientes. Non sei como funcionou, pero bueno, que non se facía por SEO, era porque nos parecía que funcionaba, que podía funcionar ben. As páxinas de produto, claro, bueno, pues, coidando moito as descripcións, non, para que se usa en aquel momento, pois, a fariña de forza e a panadeira, sempre tiña confusión, de novo, sempre o teléfono presente, para que puderan chamar, receitas de terceiros con este produto. Isto perdímolo por culpa do SEO tamén, porque SEO xenera avaricia. Claro, que facía a xente? Nos dicíamos, se tes un blog, estás usando alguna das nosas fariñas e após enlazas a ela, pois nos engadimos que aquí a xente teña onde inspirarse. Claro, que facían? O que buscamos era que a xente tivera referencias. Pois comprei esta fariña panadeira, pois podo facer unha pizza cocinando con mi hermano, ou pan de pimienta, o sea, non buscábamos SEO. Eles sí, algúns, non? Entón, que facían? Sí, mandaban, e logo quitaban o enlace, non sei que. Entón, claro, chega un momento, vamos a ver, aquí un pouco de xenerosidade, eu douche visibilidade, ti dasme material para que eu poida levar a xente que nos compra, se non fácil, entón ao final acabamos quitando, porque era, bueno, hoxe en día sí que tería, ao mellor dicía, non poñas o enlace, pero sí, di, harina panadera da Masadero, a min me vale con que apareza a marca, non necesito enlace, vale. Nesta web fixemos test de usabilidade, sobre todo, porque claro, era tamén mentalidade transaccional, centrados no proceso de compra. Ao final pasamos dun 0,9 tasa de conversión a un 2%, que se mantivo de aí, claro, sobre todo a facturación pasa máis do doble por un cambio no deseño. Que eu atribuía ao proceso de compra naquele momento, pero despois non, que mellor a web sí que estaba pensada para que a xente collera confianza. Bueno, pois, está todo ben explicadiño, pois voulles dar unha oportunidade. A web, a verdade que funcionou moi ben, mantivo a estructura, non sei, foi ata o 2000... Bueno, uns cantos anos. Vale, ben, pasamos 2013. Primeira newsletter, a 4.900 suscriptores. Unha receita de unha mestura de especias así un pouco rara, e resulta que durante unhas semanas ese produto empeza a venderse moi ben. Pero nada, íbamos ao show, como viñan as cousas. Pois se me ocurre isto, veña, lanzo unha newsletter. Non había moita organización, pero íbamos probando as ferramentas. No 2014-2015 empeza a traballar para nós Eduardo Iroa,
que quen está no mundo do xornalismo saberá, bueno, escribe de maravilla, o sea, aparte, nos tiñamos unha referencia clara, nos queríamos ser como Cosimo de Monroy, de Los placeres y los días, un blog fantástico, que ¿alguien coñece esa...? Que estás... No, a miña inspiración é Google. No, Cosimo é un pijo dos de verdade, non dos de verdade. Que escribía unhas cousas chulísimas. É un libro de cociña de un restaurante londinense que, o sea, non necesita nin fotos, as receitas están tan ben escritas e os textos ni siquiera son longos, son breves, pero meten aí é unha chulada. Entón, non nos queremos facer co amasadero que fai o Senllón, este señor que se chama Borja o Beltrán, un nome destes e bueno, empezamos a traballar cun calendario editorial. Entón, aí xa ven outro salto de facturación, vemos que a xente empeza a aumentar a recurrencia. Que pasa? Nos seguimos pensando, o sea, con esa mentalidade transaccional de newsletter. Vale, contamos aquí algo chulo, unha receta que estea ben, pero hai que meter un bono de desconto. Para que? Entón, sempre estamos pensando en... A ver, descontamos este molde, descontamos estas fariñas... Bueno, pensamos que era o que tiraba das receitas. Non nos estábamos decatando que o que tiraba, o sea, tiraba das ventas. Que o que tiraba das ventas era... que a xente lle gustaba o que facíamos. Vale. Bueno, no ano entre o 2016 e o 2019, bueno, seguimos pola mesma vía. Empezamos a usar pandas, que me preguntabas antes, tipo la ferramenta. Cantos coñecedes pandas aquí? Ah, ben, bueno. Pensando que era cosa. Bueno, pandas é unha librería de Python que para traballar con tabuas de datos. É super, o sea, en un pouco de programación podes sacar moitos datos dun xeito moi sinxelo, especialmente en PrestaShop, que ten unha estructura de tabuas que é clarísima, non? Pois ti tes un pedido, este pedido, pois, a nos interesanos moito estar pendente como na distribución de pesos. Porque, claro, un pedido de 4 bolsas de fariña, 4 por 3, o sea, 12 euros, 6 kilos de peso, claro, o sea, aí o transportista cobra unha barbaridade, vanse as marxes. Entón, bueno, empezamos a traballar moito coa base de datos, estar pendentes das métricas de fidelización, queríamos calcular o CLTV, que claro, ti vas aí, como calcular o CLTV? Vas a Google e che sae mogollón de páxinas que di, pois, CLTV, definen o CLTV e poñen o exemplo que pon todo o mundo, que é o que poño eu cando me toca dar clases de pois, unha parella ten unha filla, entón ten que comprar cueiros. Pois, claro, durante canto tempo vai estar? Pois, tantos anos, tantos cueiros por día. Pois, claro, ti cando compras fariñas, empezas a comprar e un día paras. O sea, moita xente para, pois, ou porque se muda, ou porque a parella de non me metas máis trangallada na cociña, ou porque, claro, para que compensen os gastos de envío, tens que coller pedidos moi grandes que, bueno, ao final disme, vou ao súper ou vou a unha tenda que teña fariñas especializadas. Bueno, probamos modelos estatísticos que había que adestrar con un set de datos. Foi traballo interno que o que nos fixo é usar cada vez menos Google Analytics. O sea, así por estar traballando coa base de datos, cada vez Google Analytics, deixa aí, o sea, cada vez menos caso. Bueno, tamén, claro, isto, así, caso, Google Rosmou, no 2019, tiñamos Rosmou porque as nosas URLs, que é como as facía PrestaShop, creo que ainda as fai, no, pues, un produto, nome da categoría, ID de produto, o slug, o slag, como se chame, .html, non? Entón, claro, pois a fariña de forza ecolóxica, había URL, harinas de fuerza, harinas panificables, harinas ecológicas, harinas molidas a piedra.
Entón, claro, que dicía todo isto? Pois nada, o sea, contido duplicado, escolle a URL canónica, claro, e se podes, pois quítalle o ID deste produto. Entón, aquí WordPress fixo moito mal. Sí, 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 sí. Despois... No, no, no. Non, sen querer, sen, o sea, sen querer. Eso son URLs de PrestaShop, no de Word. Sí, no, no, pero es que, no, sí. ¿Ves? Por eso fixo tanto daño. PrestaShop se lo deja. Sí, pero, no, despois despois es... A ver, claro, entón, que nos... Pois, definir URL canónica. Joder, teño que instalar un módulo porque PrestaShop daquela non viña opción. Se pode, descárgate o ID. Outro módulo. Outro módulo e, aparte, empezar a facer un seguimento de todas as URLs que vas cambiando, porque ao mellor está fariñas molidas a pedra, pois decidimos que máis descriptivo pois poñer fariñas de gran completo. Xa me cambias isto, xa teño, hostia, redirección, non sei que, bueno, eu dicía, eu négome, porque Google non entenda que isto é o mesmo produto, négome a facer todo isto, que é demasiado complicado. Entón pasamos a esta estructura, non? Produto, ID de produto, slug.html. E outro, ID de categoría e o slug da categoría. E non rematan en HTML, entón, os beneficios foron bestiais. Claro, Google deixa de rosmar, sube ligeiramente o tráfico orgánico, pero, claro, estas URLs son moi sinxelas de manter. Isto o que nos abaratou en custes de actualizacións, porque sempre había unha partida de SEO, non, porque temos que ter cuidado, que non sei que, joder, que non, que esta, que é unha estrutura moi sinxela, só tes que isto non vai dar ningún problema. Entón, bueno, actualizacións super sinxelas. Claro, podías crear expresións regulares, bueno, expresións regulares, todo o mundo sabe que son expresións regulares, te imagino que sí, porque se coñes o que pandas, bueno, son, sirven para buscar cadeas de caracteres, pues mira, dame todas as cadeas de caracteres que teñan estas características. No, pues en Google Analytics era moi útil porque decías, ás veces querías estudiar familias de produtos que non tiñan unha categorización dentro da tenda online. Entón, pues publicamos esta receita que tivo moito éxito. Ten isto. Vale, pues veña, vamos ver en Google Analytics, dame todas as URLs que comencen por 111, 327, tal, seguido un guión e rematen HTML. E agrupabas datos de forma moi sinxela. Isto cando son como as de WordPress é moito máis complicado facer expresións regulares porque aquí son con números e pouco máis. PrestaShop é moi lixeiro porque usaba claro, un índice numérico para localizar que páxina teño que cargar, que contido teño que cargar. A consulta era moi rápida. Bueno, empezamos a usar os IDs de xeito interno para referirnos aos produtos en vez de ao nome, porque ás veces os nomes mudaban, porque, bueno, vamos probar con este, que o mellor funciona mellor. Entón, sempre usar o ID, pois minimizaba os erros. Vale, curiosamente, o sea, este tema das URLs que despois me encontrei con xente que, bueno, traballos que fixen para outras empresas que, todos intentaban reproducir a estructura de URLs de WordPress en PrestaShop. Eran uns cristos terribles. No momento que limpabas todo, decía, bueno, veña, todo fora, vamos facer moito máis simple, e vamos non preocuparnos por isto, vamos centrarnos en que a web vai a lixeira, en, bueno, cuidar outros detalles, non, de que o produto se entenda, sempre funcionou ben. Vale, e despois esta é a gráfica, que despois pensas, isto foi a primeira vez que non lle fixemos caso a Google, vamos facer o que nos conven a nós. Va sempre con un pouco de medo, porque o mellor, bueno, pois saiche mal a xogada. Claro, esta é a gráfica da caída de tráfico orgánico para a URL con máis tráfico orgánico, que a fariña é forte.
Aquí, isto creo que foi cando entrou con Senmode, obrigatorio, bueno, dai, vale. E estas son as ventas da fariña de Forza. O sea, isto, entradas de tráfico orgánico a página de produto fariña de Forza, ventas. A min que me digan que o SEO ten algo, sabes? Claro. Aquí, o sea, isto, bueno, sempre hai picos no Nadal porque se vende moito para os roscóns. Pero bueno, despois vedes que me gustaba, se queda, bueno, sí, non, o sea, véndese máis, claro, pois buscamos explicala mellor, darlle máis visibilidade nas receitas, entón, bueno, podía estar obsesionado, e de feito estivemos obsesionados, que está caendo tráfico orgánico, temos que facer algo, bueno, compro as ventas que van ben, porque se van ben, o mellor tes que deixar de centrarte no SEO e hai outros factores. Claro, por que melloraron? Collendo as... claro, nos decatamos, aquí hai xente que compra 10 bolsas de fariña panadeira, o sea, son envasado 1,5 kg a 15 kilos. O sea, pero isto dura, o sea, 15 kilos dá para moitísimo pan. Claro, que había xente que facía compra conxunta para os gastos de envío e dice, pois vamos ofrecer aquí uns descontos por volumen, non? E funcionaron moi ben. Bueno, ao principio funcionaron fatal, claro, porque empezamos con unhas cestas de fermentación. Entón, claro, viña, porque isto vendo os datos de Black Friday, decía, baixamos un 15% as cestas de fermentación. E aquí nos compraron 30, e vías o correo, pois un dominio dunha empresa. E xa, pois efectivamente, aquí unha panadería que necesita, pois aquí nos compran panaderías, pastelerías, tal, claro, un produto que ten boa marxe, pois veña, vamos poñerlle descontos para 10, 25 e 50 unidades. Claro, subiron as ventas das cestas de fermentación, porque empezaron a comprar as panaderías e o que aumentaba por aí ocultaba a caída das ventas de particulares. Non? Pues, ven unha panadería, compra 50 ventas de manetóns, unha particular leva moito. Coas fariñas notámoslo, de súpeto metemos tamén, pois veña, vamos a aplicar descontos por volumen ás fariñas e baixen as ventas. E claro, ao final é un problema de usabilidade que ti cando seleccionabas o desconto por volumen, para volver non podías desmarcar a opción que acababas de marcar. Tiñas que irte ao menú desplegable, seleccionar un, entón, claro, isto, bueno, no momento en que puxemos a cruceciña para desmarcar, veo o salto nas ventas. Isto non ia falar disto, pero xa non sei por... bueno, 2021. Non tei, claro. Despois chega o 2020, a xente posa a facer pan. O sea, de feito, nós decidimos isto non se daba abasto no almacén. Había, a xente estaba moi cansa co distanciamento. Bueno, pois vamos cortar as ventas. Unha cousa que en principio non podes facer, que só vamos vender a xente que nos comprou no último ano para sacar, e vamos ir abrindo pouquinho a pouco a medida que, bueno, que a cousa se vai relaxando. Bueno, supostamente non podes facer, a lei de comercio non te deixa, tes que non podes establecer, non podes decidir a quen lle vendes e a quen non. O sea, se alguén... No, isto fixémolo, enterámonos cando alguén protestou, isto que saibades que tal, vou poñer unha denuncia. Jova, bueno, entón, ben, claro, moitísima facturación, bueno, pois xa a empresa tiña máis recursos, e pois que vamos a ver, o seguinte paso, bueno, pois o paso clásico do comercio electrónico. Vamos a aumentar as referencias no catálogo. Máis referencias, máis URL, máis tráfico, máis ventas. Así, o razonamento que facían todas, siguen facendo. Bueno, aparte metemos, bueno, pois que pasa, como aumentamos? Pois como as fariñas é un produto de PVP baixo, os gastos de envío pois suben moito o prezo por kilo,
vamos intentar que a xente pois, complete, pois, se compre un aceite, un arroz aí ben, bueno, vale. Un desastre. E aí empezamos, ademais, a recibir, eu creo que foi o ano que empezamos a recibir das axencias, mira que douvos contido gratis, non tens que facer nada, só tens que publicalo, a ver, bueno, para poñer aos seus clientes para un link building das narices. Entón empezamos a recibir, a ver, sempre decíamos, mira, contido gratis, o que queiras, eu poñoche un enlace, que iso a min que máis me das bo contido, pero teste que axustar ao noso estilo. Claro, o que recibimos era basura, o sea, era de robot de cocina por todas partes, sen escritos en gracia, de todas as que recibimos non aceptamos ninguna. Eso foi o ano no que empezou, claro, aparte, foi o ano no que empezou a escribir as descripcións dos produtos Alba Barbadillo. Bueno, tanto Eduardo Iroa como Alba Barbadillo, xefes de prensa no Concello, en distintas etapas. Vese que nos gusta traballar cos xefes de prensa do Concello da Coruña, a ver quen ven despois. Entón, aquí xa estamos decatándonos que os SEOs, a todas as propostas de link building que querían facer para os seus clientes non nos gustaban, e que isto que facía era matar o estilo, e que nos non íamos redactar nada, o sea, ni aceptar nada por supostamente conseguir tráfico orgánico. 2023, despois do fracaso de aumentar, aumentas o catálogo, pero aumentan os gastos, a tesourería, as compras son moito máis complicadas, porque de súpeto pasas a multiplicar por 3 ou por 4 os proveedores. Pues decidimos, aquí temos unha destas medias, unha reunión de media hora que foi das mellores, das máis rentables para a empresa nos 16 anos de vida, con Miguel Martínez, un consultor financiero, que di, claro, é que o de marketing queretelo todo, e o financiero non quere ver mercancía parada. E de que tens que facer? Entón, aí fálanos dunha métrica, o índice de rotación que usan en supermercados, bueno, que o número de veces que moves, o que tes almacenado, o que tardas en vender, o que tes almacenado dun produto. Pues, venga, vamos a intentar calcularla. Claro, PrestaShop non viña preparado para agardar o histórico de stock. Entón, bueno, pues facemos aí un pequeno módulo, e todos os días ás 12 da noite, gardame o stock de todos os produtos. E vamos reducir, vamos centrarnos, o sea, Pareto a tope a partir de aí, non? Estos son os produtos que xeneran, efectivamente, bueno, nós tiñamos ainda un 15%, xeneraba o 80% da facturación, a tope con eles, contidos, nas campañas de Google Ads, o que sexa. Funcionou de maravilla, o sea, facturamos máis, a tesourería iba máis lixeira, era todo, o sea, centramos a mensaxe, a xente non nos desviamos do que éramos. 2024, toma control do blog a newsletter, Alba Barbadillo, Mónica Prego, que en cociño mellor a coñece de Instagram. Aquí, bueno, facemos unha nova proba con SEM, unha axencia de Granada, nos viñan coas métricas que lle daba Google, e nos collíamos, vamos medir aquí nós. Veña, facemos un módulo, cando alguén entre dunha campaña de Google Ads, identificámolo, colocamos unha cookie nosa, deixamos aí, se esta persoa pecha unha compra nalgún momento, marcámoslo, guardámoslo na base de datos para despois ver que tráfico nos trouxo Google, claro, que víamos, de media 9 pedidos, e último nos últimos 4 meses. Realmente estamos gastando 25 céntimos por clic en xente que ten 9 pedidos, o último foi hai 4 meses. Non, isto, paramos Google Ads, non se notou. Empezamos a facer tamén test A/B coa newsletter. E aquí
foi un pouco a primeira proba de que non todo é o rendimento, non é... Hai cousas que hai que ter en conta. Vale. Mónica Prego, que é unha cociñeira, gustalle a cociña tradicional, pois facemos fainos uns pretzels de Filadelfia. Entón Alba escribe así un texto, bueno, de urbano, e Mónica pois nos envía así unha foto, bueno, de máis tirando a... O texto non cadraba coa foto. Entón, veña, vou facer aí a Filadelfia, pues claro, todos aquí metemos, queríamos un llavar, o pretzel, tivo, esta versión tivo un 17% máis de clics que a outra, non? E claro, pero facer isto a man, bueno, aquí sonou un pouco a flauta, porque se me ocorreu a idea rapidamente, fun capaz de montala con os meus poucos coñecementos de GIMP. Entón, veña, vamos a darnos de alta Midjourney e a facer os test sistemáticos durante un par de meses. Non, entón, bola de liscos. A foto de Mónica Prego coa de Midjourney, non? Pois, claro, un 22%, o sea, un CTR un 22% maior. Isto é moita diferencia. Claro, esa foto que non di nada, e dice, bueno, aquí tes a dos xudeos discutindo, Larry David Jerry Seinfeld debería ser, bueno, 37% máis. Claro, debíamos eran consistentes. Joder, sempre que usamos as imaxes de Midjourney hai maior CTR, pero que non acabamos de... Ninguén estaba cómodo con isto sí, as métricas din que sí, pero... E ao final decidimos, aquí, isto non podemos guiarnos só polos números, isto temos que estar cómodo co que publicamos, aínda ou non demasiado incómodos. Bueno, a ver, porque buscamos un estilo de fotografía que aínda non somos capaces de conseguir. Vale, entón, 2025, xa está 2025, ben, como vamos de tempo? Ben, vale. Decidimos duplicar a frecuencia de... Bueno, no blog reutilizamos, xa teñamos moitos contidos antigos, publicamos 2 newsletters por semana, encargamos a Femur un estudio de marca, queremos facer un reposicionamento, o sea, como nos percibían, que significaba para a xente facer pan. Isto que se levou un cuarto de orzamento, marketing automation. Un objetivo moi claro. O noso CLTV son 180 euros en 500 días. Os 500 días a xente caese. O sea, caésenos, entón temos que pensar, temos que intentar identificar a esta xente e conseguir que nos sigan comprando aínda que baixemos as marxes. Porque no momento en que consigamos colocar as fariñas no seu barrio, non perder o contacto coa marca. O sea, bueno, pues pensamos, usamos MailChimp, intentamos a ver se nos axudaba. Que nos costou? A newsletter facturaba, despois do 2005, facturou 5 veces máis e costou 3 veces menos que todo marketing automation. Entón, mira, fora marketing automation, o sea, seguimos apostando pola newsletter. Claro, isto aí xa ves, claro, poden vir coas técnicas sofisticadas de, no, pois temos segmentacións, unha tolemia, automatizacións, unha burrada. E isto, pois, nunha empresa que teña un tamaño moito maior, ese investimento, pois, pode que está justificado, pero a nós resultábanos, o sea, primeiro, moito máis agradable recibir os textos de Alba, que son o mellor momento da semana. Montalos, traballar con eles, e ainda por arriba ves que funcionan. Nos vamos polo lado bonito, e non que... Non, ti sabes agora que estamos apuntando, non, pues, tasas de apertura, tal, tasas de apertura, tasas de clic, non para intentar melloralas, senón para intentar entender
que é o que busca a xente? Que lle podemos dar que faga, que queira lerse o texto, que queira ver a receita? A min dame igual que se faz o botón así máis longo, máis estreito, dunha cor, outra cor, que aumente... Non, queremos entender que é o que... O sea, por que lle gusta a xente a nosa empresa? E o libro de marca é fantástico, foi un traballo que de súpeto pues, xa empezas a ver claro, que non podemos estar pensando sempre en pues hai que pechar unha venta porque se reciba unha newsletter, simplemente queremos que abran, que o lean, que se identifiquen con nós e que cando necesiten fariñas vayan a nós e non a outro. En 2027, bueno, seguiremos traballando, porque agora estamos un proxecto gordo relacionado coa marca que xa o 2027 vai ser prácticamente, faremos algo de SEM, faremos algo de SEO, ou non, centralo todo, casi todo o esforzo na marca e na parte comercial intentando levar as fariñas a puntos de venta físicos. Ben, claro, todo isto vale moi ben. Como aplicaríamos isto? Somos agencia, somos empresa, non? O sea, non... Hacéis, porque yo he buscado el amassadero y salen anuncios de Google. Sí, facemos. Vale. No. Entendía como que no sabíais. No, pero o sea, sí, pero é un 1,5% da facturación total. O sea, é un orzamento pequeniño que estamos... A ver, eu sei que, o sea, ten que... Creo que Google Ads pode ser útil se ti tes moi ben configurado, claro, pero, como todos. Claro, claro, eu non quero que Google Ads me traia xente que compra aceite de oliva virgen extra sin filtrar, porque nós sabimos que moita xente que compraba só ese produto, por exemplo, despois non repetía. Porque non é o noso... Nos queremos que traia, pois, o quen usa fariña Rincón del Segura, pois que ao mellor un día vexa o anuncio amasadero desa fariña que se parece tal e decida probar. Eso aí, pero bueno... Claro, pero Google, o sea, 45% da xente rexeita as cookies, tes uns datos, o sea, hai que seguir traballando aí para darlle máis... Pero, claro, que pasa? Técnicamente é complexo, é moi caro, e nós vemos que onde estamos encontrando o resultado é en traballar ben a marca. Bueno, claro, como se pode aplicar? Fora. Despois contamos un caso. As métricas con moitos xeitos. Nos todas as semanas apuntamos unhas métricas de control, tráfico, destas, orgánico, directo, máis que nada para identificar posibles problemas, non? Porque ao mellor instalas algo, fastidia, non sei, calquera cousa, nas métricas podes velo, pero sobre todo a nos gusta traballar con métricas que nos axuden a entender que é o que lle gusta a xente. O sea, por un lado control, que poden ser as clásicas, pero hai sen tolear. Eso, por exemplo, en Instagram, non? Número de veces que se garda, o sea, a porcentaxe de veces que se garda respecto ás visualizacións. Esquecerse do número de visualizacións totais. Co alcance, vale, o alcance, pois aí estás perseguindo o algoritmo. Pero se dices, aquí me viron 3.000 persoas, 100 gardaron a receita, dices, pois esta parece que gusta, se gardaron 25, pois sabes que non, que o mellor non tes por onde tirar. Claro, por exemplo, se traballades intentar definir misión, visión e valores, non? Que iso hai un libriño que ia traer os que fino. Que ao final é un exercicio que podes estar, non sei, 2, 3 semanas, pero no momento en que empezas a facelo, a sentarte, ordenas ideas, e tes claro, ves que funciona, axuda a afinar o tiro. O sea, de súpeto ves cousas de que isto non ten sentido que fagamos, hai que tirar máis por aquí. Se pode contar con un libro de marca, vamos, fantástico, que pasa que non son baratos. Mira isto, claro, aquí, dous amigos que teñen un taller de xoiería, pois piden axuda. Co kit digital, pois fanlle un e-commerce, claro, imagina a reunión, a ver, pero ti que faz? Pois eu fago, se me ve un cliente, tal, fago tal, tamén temos estas cadeas que montamos as pezas, entón, pois se monta aí para comprar as cadeas de prata,
A ver, que clientes tes? Pois con Xamar, non? Que con Xamar en Vigo, o sea, é o que fai a feira esta peixe congelado, que é unha barbaridade. Pois claro, tes a conxemar e que poñelo na portada, tal. Entón, bueno, ves a web, sí, a web era correcta, pero, bueno, había aí todo... Entón, un día, a ver, vamos a ver, contame un pouco, o sea, que, de verdade que a ela que é a que deseña. Entón, dixo, claro, vas a pensar que estoy loca, pero a mí lo que me gustaría hacer es joyería mágica. Escoitas iso, aquí, o sea, hai que tirar deste fío. E claro, o sea, claro, porque isto, o sea, entón ela empeza, no, claro, o sea, como as xoias teñen un componente simbólico que, pues, que ti vas a un exame, e claro, ti vas a un exame, vas cos pendentes da túa boa, porque, bueno, está aí, é como se te acompañara, e dache, e claro, ela dicía, claro, que eso funcionaba, entón ela o que quería era deseñar para xente que, bueno, que claro, me contaba un caso, que unha clienta que levaba non sei cantos anos en falar co seu fillo, que acaba de ter unha neta, claro, e cando foi falar coa neta, levaba unha peza de María. E claro, María contoulle toda emocionada. E dice, claro, pues isto, o sea, se o trasladas a... Claro, me contaba procesos da elaboración das pezas, que era unha chulada, e claro, usa iso na túa web, non? O sea, centra a mensaxe nisto, e non... Claro, imagínate que empezas a vender cadeas de prata. A ti isto estaría satisfeita? Non, a mí isto, a verdade, que me dá igual. E se ven con Xamar de novo, ou alguén como con Xamar, faríalo. Se pode evitalo, non. O sea, ela o que quería facer era deseño, claro, pero na web non sería nada por ningún lado. Entón, claro, as axencias, hai que levarse os clientes de viños para que se solten un pouco. Claro. Que máis? Bueno, eso, a marca guía e as ferramentas distribúen, o sea, as ferramentas sempre ao servicio do que queremos facer. Non ao revés, claro, isto, que no 2024, 2025, tedes que facer os de PrestaShop. Estaban con marketing automation a voltas, tedes que facer ese, pero para que? Porque funciona moi ben, pero para que? O sea, por que funciona? Había que facer ao revés. Decides que o que é, onde queres tirar, usas as ferramentas para conseguilo. Isto é unha cousa que me pregunto. Mira, en casi 2 anos que estive en Londres, en casi todos os proxectos había dirección creativa. ¿No? Aquí, aínda, o sea, pues reunión co CMO, son todos rollos de métricas, técnicos, nunca, o sea, levo desde o 2006 facendo tendas online, e non me reunín aquí nunca cun director ou directora creativa. A min pareceme increíble. En ano e medio en Londres, o sea, vi unhas cousas tan chulas que, claro, isto, o sea, necesitas xente que, bueno, que poña un poquinho da maxia, que non pode ser todo cuestións técnicas, vale? Eu creo que, bueno, non sei, estamos intentando agora ver como conseguimos dentro da empresa darlle máis peso á dirección creativa, porque eu non valgo para iso, bueno, hai que buscar a forma. Creo que, bueno, se pode ir liberando orzamentos de SEO, SEM, agora estamos, claro, co SEM, como fixo eBay hai anos. Veña, vamos parar as campañas en Madrid e en Barcelona. Despois vamos contrastar como van a evolución en todo o Estado. Ben, Madrid e Sevilla. Madrid e Sevilla notase, sigue a mesma evolución ou vai a menos? Vai igual. Google Ads, en principio, non está funcionando. Ese orzamento liberámoslo para outras cousas. Tamén queremos empezar a traballar con axencias máis de publicidade máis tradicional, que pensen en campañas chulas que poidan, bueno, axudar a sentar a marca na voz da xente. Creo que xa está todo, sí. Grazas.